alumnos do Ateneo. Hoxe, con un tema que inequívocamente a sección de Sociedade Civil tiña que propor, sobre todo porque hoxe, 25 de abril, e os Luz do Ateneo non podía pasar de perfil ante esta data tan importante, non xa na historia de Portugal, senón tamén para a instauración da democracia en España anos despois. Por tanto, a sección de Sociedade Civil propuxo que hoxe, 25 de abril, fixéramos un recordatorio desta data, sobre todo vendo con unha perspectiva histórica, e para isto hemos invitado tanto ao profesor Xosé Armas como ao profesor Daniel Lamero, que ten traballado moito este tema, e que nos pode dar unha visión esa histórica 40 anos despois, 41 anos despois, que penso que vai a ser enormemente útil de cara ao futuro. Por tanto, vai a facer a presentación o profesor Xosé Armas, de conferenciante, quien le paso a palabra. Muy bien, muchas gracias, buenas tardes y buenas noches. Para abordar a cuestión de a memoria do 25 de abril, 40 anos despois, que iso é o título que se definiu Daniel Lamero, pois acompáñanos el e eu, o único que vou facer realmente é dous comentarios moi breves para non cansar, moi rápidos, sobre que me Daniel Lamero un pouco cal é a súa relación coa cuestión de 25 de abril ou da historia de Portugal. Bueno, Daniel é pois un representante da xeneración dos novos historiadores galegos, novos historiadores que están a ocupar xa un lugar relevante no panorama español e mesmo no panorama internacional. Ele é un investigador Ramón y Cajal, é dicir, un novo grupo de investigadores no ámbito da historiografía, que está integrado nun grupo de investigación que coñecido, notablemente coñecido a nivel español, que é o Grupo Istagra, que ten a súa sede no Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago e que se ocupa fundamentalmente de analizar os movimentos sociais e as dinámicas políticas que se producen no medio rural galego na época do século XIX da actualidade, fundamentalmente na época da ditadura e da transición nacional. Os traballos de Daniel Lamero non vou a relazalos aquí, unha para non sacar os colores a él e outra para non fatigar tampouco a asistentes, pero si me gustaría destacar os que son dúas das liñas que me parecen máis relevantes no seu traballo e que de alguma maneira justifican a súa presencia para traballar ou para axudarnos a reflexionar sobre a memoria do 25 de abril. Os aspectos máis coñecidos do traballo de Daniel Lamero teñen que ver coa movilización social do campesiñado galego na época da dictadura franquista e na época da transición. Desta maneira, aspectos como a oposición á instalación da celulosa na ría de Pontevedra, as movilizacións contra a central nuclear de Xove ou contra os embalses de Castrelo ou de Portomarín, o conflicto das entroas, etc. Son aspectos aos que Daniel Lamero le ten dedicado moita atención, moitos traballos, e onde, alrededor deste tipo de investigacións e de traballos, pois ten contribuído, personalmente, de unha maneira especial, a articular novas ferramentas teóricas, metodolóxicas, para a análise desta dinámicas sociais e políticas que se producen no medio rural galego nesta época da transición, da dictadura e da transición á democracia. Pero a outra liña de traballo súa, que ten máis que ver co que hoxe nos convoca aquí,
é unha análise comparada, un estudo comparado dos fascismos do sur de Europa, de unha maneira especial, pois, do fascismo italiano, da dictadura franquista ou da dictadura de Salazar en Portugal. Vale, esta liña de análise das dictaduras do sur de Europa e da súa transición cara a democracia e da súa, digamos, da súa ruptura cara a procesos democráticos tendo levado a realizar estancias de investigación en universidades como Boloña ou no London School of Economics ou, por exemplo, na Universidade Nova de Lisboa, onde, precisamente, ten entrado en contacto e colaborado pois, coa nova historiografía portuguesa, en relación fundamentalmente coa análise do estudo do Estado Novo portugués e da súa evolución posterior. Bueno, este é o motivo, fundamentalmente, esta liña de traballo que acabo de comentar é o motivo, fundamentalmente, de que pensáramos nel para que nos axudara hoxe a pensar de unha maneira un pouco máis reflexiva sobre o 25 de abril. De maneira que eu non me paro máis. O 25 de abril, evidentemente, é un acontecimento político con enorme valor simbólico, con enorme cargado de enorme cantidade de significados, e alrededor do cal tamén se teñen articulado unha grande cantidade de discursos públicos, moitas políticas públicas a este respecto e tamén moitos combates alrededor da súa memoria, de tal xeito que sobre todas estas cuestións, fundamentalmente sobre as que Dario se nos vai a axudar a pensar nesta. Vale? E ben, pois escoitamos que... En primeiro lugar, pues, agradecer ao Ateneo e a Xunta Directiva do Ateneo este convite. Agradecer tamén a Pepe Armas, que foi o profesor meu hai moito tempo, e que me aprendeu moitas cosas de didáctica das nosas de historia. Esta presentación tan generosa, e non sei se agradecerte tanto este libro que me metiches, non? Pero, bueno, intentaremos ir convender, non? Bueno, a verdade é que o 25 de abril non é fácil de estudar historiográficamente porque o 25 de abril é unha icona. As iconas non son fáciles de estudar de abordar historiográficamente, non? E non é fácil tampouco, non vai ser sincero, ata pode ser unha cuestión interesante confrontar as vosas memorias e o meu discurso. Non é sincero para min falar a moitos e moitas de vos que probablemente tendes unha memoria vívida do que representou para vos no seu momento, o 25 de abril, o proceso revolucionario en Portugal nos anos 74-75, cando aquí se estaba vivindo, digamos, a fase terminal do franquismo, non? Entón, hoxe imos facer un pouco un exercicio a dous niveis, me parece a mí, non? Agaro que despois no coloquio posterior saia boa parte desas memorias e que esas memorias se podan tamén contrastar un pouco un discurso historiográfico producido, digamos, bastante recentemente na historiografía portuguesa, podríamos dicir que como tal discurso historiográfico producido dende finais dos anos 80, non? O discurso historiográfico sobre a dictadura, o Estado Novo, e o discurso historiográfico menos abondoso e máis recente aínda sobre a Revolución de Abril, digamos, todo o proceso revolucionario dos anos 74 e 75 sobre a propia institucionalización posterior da democracia en Portugal. Esa institucionalización foi un produto do 25 de abril e do proceso revolucionario de case ano e medio que houve despois, ou se, como defenden outras liñas máis da opinión pública, menos historiográficas tal vez, se a institucionalización da democracia en Portugal foi o proceso, o produto non da revolución, senón dun proceso contrarrevolucionario de esvaecimento dos principais doros da revolución, que é un debate que, a pesar de que o cambio político en Portugal tivo lugar a través do proceso de ruptura política e non dunha transición pactada entre índices e oposición, é un debate que está bastante vívido máis na opinión pública probablemente que na propia historiografía portuguesa. Como quería plantear eu esta charla, ou aquí, esta conferencia aquí no Ateneo? Bueno, pois, partindo de pensar un pouco no que, de xeito máis ou menos estándar,
un público que acode a escoitar un historiador ou unha historiadora espera que ese historiador ou historiadora lle conte, non? E o que máis habitualmente espera ese público é que ese historiador lles fale dun relato, dun discurso historiográfico. Fan unha narración dentro, digamos, dos elementos, por decirlo así, metodolóxicos das herramientas teóricas da súa disciplina. Bueno, algo diso vai haber. Algo do que en principio se podría pensar que se espera, sobre todo para poñernos un pouco en contexto ou para refrescar ese contexto, e despois nunha segunda parte haberá máis aquilo do que a min máis me apetecía falar. Se digamos que o contexto vai ser a explicación da xénese e o desenvolvemento do 25 de abril e do proceso revolucionario, o que vai ter respecto ao contexto van ser dous temas concretos. Vou falar un pouco da cuestión da xustiza transicional en Portugal, despois da Revolución, ou durante a Revolución, mellor dito, a cuestión do que se chaman os saneamentos. Os saneamentos serían os procesos, digamos, de depuración de responsabilidades políticas e penais derivadas, digamos, de actos represivos durante a fase da dictadura. E esta cuestión dos saneamentos vou centrar basicamente en como se fixeron os saneamentos ou depuracións dos axentes e colaboradores da PIDE. Este vai ser un tema tamén bastante central na historiografía recente portuguesa, a propia PIDE, o estudo da PIDE, que ten moito que ver con a memoria da dictadura. E finalmente vou facer un repaso un pouco máis rápido sobre o que sería, a cuestión que refería antes Pepe, a cuestión das políticas de memoria, dos diferentes aspectos das políticas de memoria en Portugal no período democrático. E ides ver como, mesmo nun ámbito onde a ruptura social e política, houve unha ruptura social e política bastante importante, a memoria da revolución, máis do que a memoria da dictadura, é unha memoria en parte traumática, en parte consensuada respecto á dictadura e en parte conflictiva con respecto do proceso revolucionario, con respecto da transición. Entón vou estructurar a miña intervención en esas tres partes. Bueno, eu creo que probablemente todos os que estáis aquí tendes máis ou menos unha idea aproximada de que consistiu o final do Estado Novo, de que foi o marcelismo, desde 1968 ata o 74, e de por que aconteceu o 25 de abril, non? Sabedes que Salazar ten que abandonar a escena política por un accidente doméstico que xera un problema de saúde que xa é irreversible, e Marcelo Caetano, que é un cadro moi importante do propio Estado Novo, un teórico fundamental do corporativismo en dos anos 30, asume a xefatura do goberno, a presidencia do Consello, e ante un horizonte de un futuro complicado para a propia dictadura, intenta un proceso reformista máis ou menos modernizador e máis ou menos con tintes europeizantes que, sin embargo, vai fracasar bastante rapidamente. No ano 70, ese proxecto reformista está fracasado basicamente porque hai unha cuestión que é a cuestión da guerra colonial, que é consustancial o ADN do Imperio Novo. Non se pode entender o Estado Novo sen o Imperio. E de aí que isto explica en boa medida, a miña opinión, o mantemento ultranza da cuestión dunha guerra colonial que estaba producindo moitos problemas desde o punto de vista económico, moitos problemas de descontento social e moitos problemas nas propias forzas armadas, non? Unha guerra colonial que se leva moito cansancio, moito desgaste, e que xa llevaban máis ou menos que 13 anos en diferentes frontes africanas. Bueno, a partir de los 70 o que empeza a ver é dun xeito bastante paralelo que acontece, por exemplo, no caso do franquismo, o que empeza a ver é un incremento moi significativo da tensión social e política en diferentes frontes. No fronte universitario, no fronte estudantil, onde van a aparecer unha serie de novos partidos de esquerda revolucionaria, marxistas, leninistas e maoístas, que van a ser competencia para o partido que xemoniza a posición política en Portugal, que é o Partido Comunista de Portugal. Hai tamén toda unha serie de movimentos, digamos, da renovación, igual que en España, da Igrexa Católica, asociados a unha lectura esquerdista do Concilio Vaticano II, e hai tamén unha ampliación bastante importante da conflictividade laboral. Bueno,
E en este caldo inclusivo, onde o réxime xa vai, digamos, un pouco a remolque da propia dinámica sociopolítica da sociedade portuguesa, sobre todo no ámbito urbano, é onde vai aparecer o movimento das Forzas Armadas. O movimento das Forzas Armadas, como moitos movimentos insurreccionais militares na historia contemporánea, ten en principio que ver cun descontento sobre os procedimentos de acceso ao escalafón, que non vou entrar en detalle en que consistía. A cuestión é que o que comeza como un descontento puntual vai se convertir en un descontento global que o que está fintexando é o propio derrotamento do réxime. E cos protagonistas, que tamén dicía eu que a revolución é unha icona, pero os capitáns da revolución son outra icona, non? Ata forma que tuvo unha película de María de Medeiros, non? Bastante que tivo probablemente máis éxito do que merecía, pero son outra icona. Que son estes capitáns de abril? Son basicamente cadros militares intermedios que están en África a cargo de todo o que os comandos operativos da guerra colonial. Son capitáns, son maiores e empezan a socializar un descontento que ten que ver con unha cuestión, digamos, laboral ou profesional, pero que se vai convertindo nunha ideoloxía difusa de justicia social, de democracia, de idea de que a democracia só poderá chegar a Portugal co fin da ditadura e, por lo tanto, co fin da guerra colonial, etcétera, etcétera. O que é moi importante para ter en conta, como vou explicar despois, é que é un movimento, o movimento das Forzas Armadas é un movimento de oficiais intermedios. A gran parte, a inmensa maioría dos oficiais de rango superior están claramente coa ditadura, salvo, isto é moi importante, o comandante en xefe do Estado Maior, que Costa Gómez, é un personaxe que non interesa de todas, que é o vicexefe do Estado Maior, que é Antonio Espínola. Eles non se involucran directamente no movimento das Forzas Armadas, no golpe de Estado, pero deixan facer. E a partir de aquí van pasar tres cousas que son moi importantes do meu punto de vista. Que o movimento dos capitáns é un movimento de cargos intermedios vai implicar unha ruptura da xerarquía, digamos, da estrutura xerárquica das propias Forzas Armadas. Isto é bastante importante. Vai haber unha quebra, unha ruptura, por decirlo así, da cadea de mando tradicional das Forzas Armadas, que vai ter consecuencias políticas. Eso hai que retelo. A segunda cuestión que é importante é que no momento en que esas Forzas Armadas, en que se produce esa ruptura, digamos, da cadea de mando da xerarquía tradicional do exército das Forzas Armadas, no momento que ten lugar iso, o que pasa é que ese exército deixa de funcionar como instrumento predilecto do propio Estado para o exercicio do monopolio da violencia. É dicir, o elemento principal da coacción, que son as Forzas Armadas xunto coa PIDE, digamos que hai unha disfunción, hai unha ruptura, hai unha quebra, unha interferencia, e vai ser problemático para o propio Estado e para as élites políticas do Estado utilizar o exército para eses fins. E iso vai levar a outra consecuencia importante, que é que no momento que se produce o golpe e no momento en que ese golpe se convirte nun movimento revolucionario moi rapidamente, as élites do Estado van ter moitas dificultades, e non van conseguir canalizar a transición precisamente desde as élites ou desde o topo ou a cima do sistema político. Por que? Porque xa non existe, está rota esa cadea de mando tradicional do exército do servizo do Estado, e ademais unha das primeiras consecuencias do movimento de insurrección popular é que consigue acabar coa PIDE. E logo explicarei un pouco isto. Os únicos 4 mortos que se producen o 25 de abril son cando a xente directamente vai a saltar no Chiado a sede da PIDE. Os policías que hai ali, os propios axentes, disparan e hai 4 mortos. Pero xa as élites políticas do Estado Novo xa non tiñan nin unhas Forzas Armadas coas que reprimir ou coas que parar o movimento insurreccional no mundo urbano, nin tampouco tiñan unha PIDE coa que, digamos, un elemento proactivo. Isto vai generar un escenario moi interesante, un escenario de vareiro de poder e de crise de Estado que en sí mesmo escenario que explica todo o proceso revolucionario. En ese escenario hai que sumar outro factor máis, que é un proceso de descolonización
que comeza de maneira inmediata e de maneira conflictiva, porque parte das Forzas Armadas non querían que se fixera de modo digamos, tan inmediato, mentres que o movimento dos capitáns si quería comenzalo de vez. Todo ese caldo de cultivo vai xerar eu diría, unha enorme explosión de enerxía social e política que estaba contida na sociedade civil. E que vai ser o combustible de todo o movimento revolucionario. Hai que tener en conta que a poboación civil e o movimento civil nas rúas vai ir sempre por delante das decisións legais ou das legislativas ou políticas que tome o propio movimento das Forzas Armadas. Isto me parece moi importante. Hai unha verdadeira liberación, unha liberación brutal de enerxía contida, de enerxía que procedía das tensións sociais e políticas da fase terminal do Estado Novo. E esa enerxía vai empezar un proceso, vai a ser moi importante un proceso revolucionario que vai a propoñer novas modalidades e novas formas de organización social, política, económica, novos modelos de acción cultural, etc. Bueno, este sería, digamos, o escenario, os 4 elementos do escenario fundamental que dan lugar a que durante un período de año e medio, 19 meses, se poña en marcha o que se chama o PREC, o proceso revolucionario en curso. Un proceso revolucionario que dura eso, ese ano e medio, no que diferentes actores político-militares van a, digamos, a disputar, por dicirlo así, unha loita, van a dirimir unha loita por ver quen leva o mando do proceso revolucionario e cara a que dirección no sentido de imposición dun determinado proxecto de sociedade en Portugal vai levando ese barco, por dicirlo así, non? Bueno, non me vou parar en todas as fases porque é un proceso bastante complicado con moitos actores. Por lo tanto, para que vexades un pouco cales serán grandes rasgos os actores, cales serán os grandes ámbitos ou campos de alianzas que vai haber nese proceso político-social revolucionario de aproximadamente ano e medio. Bueno, pues eu diría que hai basicamente 3 campos ou 3 grandes actores que seguro que vos resultan familiares. Un campo principal é o campo dos, digámoslo así, un xeito un pouco laxo, os partidarios dunha revolución en clave socialista. E aquí hai unha alianza complexa moi inestable. Por un lado está o Partido Comunista de Portugal, está un sector moi importante do movimento das Forzas Armadas, e está tamén unha parte importante dos sucesivos gobernos provisorios. Están, basicamente, defenden un modelo de democracia unitaria, popular, de democracia nacional, discutible se está máis ou menos cerca do modelo soviético ou non, é algo bastante discutible, pero digamos que ese modelo de democracia nacional ten que ter un refrendo moi importante coa dinámica da rúa. Xunto con eles está, digamos, por dicirlo así, en termos coloquiais, o que sería o sector máis ideologizado cara a esquerda e máis radicalizado, es decir, así, das Forzas Armadas, do movimento das Forzas Armadas, que é o chamado Comando Operativo do Continente. Seguro que se falo de Otero Saraiva de Carballo, que foi o líder, o xefe operacional do movimento, do COPCOM, pois seguramente vos soa, non? Bueno, a cuestión é que o COPCOM ten unha amalgama de participantes un pouco máis complicada, digamos que, por decirlo simplificando, que ten un proxecto político un pouco máis radical, e que pretende basicamente conquistar ou a través dun proceso de movilización popular revolucionaria e a través da construcción de bases organizativas de poder popular, pretende basicamente instaurar un poder popular representado por a movilización tanto no ámbito urbano como no ámbito rural. E a alianza entre estes dous elementos vai ser bastante complicada, non? Claro, é moi discutible despois algúns acontecementos da dinámica que se sucede, pois a súa interpretación podíamos debatir ou pois é moi discutible. Bueno, simplificando, cal sería o segundo dos grandes bloques? O segundo dos grandes bloques vai ser un grupo de extracción militar tamén, que é o chamado Grupo dos Noves, que son toda unha serie de oficiais que proceden do movimento das Forzas Armadas, que tamén están noutro órgano que está, digamos, encargado de supervisar o desenvolvemento da revolución, que é o Consello Revolucionario,
e este grupo dos 9, que ademais contan como apoio tamén de un grupo importante de oficiais das Forzas Armadas, estarían, digamos, simplificando outra vez, máis a favor de un proceso revolucionario que, sin abandonar o socialismo nin as conquistas da revolución, derivar a cara a un marco de pluralismo político e un futuro réxime parlamentar democrático digamos, con perspectivas de integración no panorama político europeo, ¿no? Xunto con este grupo dos 9 estaba basicamente, no punto de vista da sociedade civil, fundamentalmente o Partido Socialista de Mario Soares. Como baixo paraugas tanto o grupo dos 9 como do PES, esta tamén ten unha serie de partidos, incluso partidos da dereita, a propia Iglesia Católica, etc. E despois, para finalizar, habería un terceiro actor do que non se fala moito en moitas análisis historiográficas, pero que é un actor moi importante que é a extrema dereita. Unha extrema dereita terrorista que vai, digamos, atentar directamente contra actores da revolución, fundamentalmente contra os actores comunistas e fundamentalmente no norte do país, e que ademais tiñen unhas tasas de actuación bastante importantes na España francista, unhas tasas logísticas bastante importantes. Seguro que tedes escutado falar do verán quente do ano 1975, non? Dunha campaña basicamente de violencia política terrorista. Bueno, este puzzle, que é un puzzle bastante complicado, como se vai resolver? Este puzzle se vai resolver fundamentalmente a partir do 25 de novembro do ano 75. En marzo do ano 75 houve un intento de golpe de Estado a cargo de Espínola nunha dirección, por decirlo así, involucionista, non? O efecto dese golpe de intentona fracasada foi precisamente unha radicalización do proceso cara a esquerda. E o 25 de novembro do ano 75 vai haber outra especie de amago de golpe de Estado, de golpe militar protagonizado polo COPCON. E o que vai haber basicamente que determinadas unidades de paracaidistas toman as bases aéreas de Portugal e toman unha serie de posicións estratégicas de control da ACP e da emisora nacional en Lisboa. Bueno, isto que vai servir para darle disculpa ao grupo dos 9 co apoio de Costa Gómez, que é o presidente da República, outro militar, cunhas forzas ao mando de Ramallo e Anes, outro general que depois era presidente da República, que é o presidente da República Democrática, vai dar, digamos, a carta blanca que estaban esperando para intervir e para, digamos, comenzar un proceso de institucionalización ou de encauzamento do proceso revolucionario. E aquí aparece o que algúns historiadores e historiadoras chaman como a fase de contención pactada do proceso revolucionario. Porque, precisamente, en esta segunda intentona, digamos, militar do COPCON, o Partido Comunista de Portugal, que teóricamente apoyaba o COPCON, vai ter unha postura bastante de retirada estratégica. E vai empezar un proceso de negociación entre o Grupo dos 9 e o Partido Comunista Portugués, despois do 25 de novembro do ano 73. Un proceso de contención pactada da revolución. Que significa isto? Significa, basicamente, dúas cousas. Significa antepoñer a legitimidade democrática das eleccións a legitimidade revolucionaria. Eso en primeiro lugar. Eso significa tamén camiñar cara a un marco de pluralismo político sin renunciar supostamente nin ao socialismo nin ás conquistas da revolución. Léase reforma agraria, léase control operario dos centros de producción, léase nacionalización das grandes industrias e dos grandes bancos portugueses. Vai significar ese compromiso, pero dentro dun marco de pluralismo político e dentro dun marco de respeto da supremacía da legitimidade democrática procedente dos procesos electorais. Vai supoñer unha renuncia á legitimidade revolucionaria previa. E vai supoñer tamén que, isto é moi importante, vai supoñer o compromiso conflictivo, porque non foi sinxelo, o compromiso de que as forzas armadas volveran en Portugal o seu papel tradicional de subordinación ás estructuras do poder político do Estado. Vai supoñer tamén a liquidación e neutralización, esa coalición do movimento das forzas armadas. Vai supoñer tamén todo un proceso, digamos, de neutralización das, por decirlo así, dos elementos político-militares, digamos, situados no espectro
da esquerda máis extrema. Bueno, isto sería a grandes rasgos a cuestión, a explicación do proceso. E aquí hai que ter en conta unha cousa moi importante. Non significa, ao menos do meu punto de vista, non significa que a revolución, que esta contención do proceso revolucionario non significa unha contención pola vía da contrarrevolución. Significa un final pactado. Ese final pactado vai ter herdanzas políticas moi importantes na sociedade portuguesa e na democracia portuguesa. Por qué? Porque os dereitos políticos, os dereitos sociais, os dereitos laborais conseguíronse basicamente, non son dereitos otorgados, son dereitos conseguidos. Despois van a ser progresivamente, por decirlo un xito coloquial, laminados por os sucesivos gobernos, xa sexa do PS, do PSD, CDS, que se hallan das urnas dos sucesivos durante o cavaquismo ou en diferentes administracións. Pero a base, digamos, do que sería o estado de bienestar en Portugal, o estado de bienestar relativamente limitado, a cuestión basicamente do acceso masivo da poboación á educación e sanidade, a cuestión basicamente de que unha estructura social moi pechada, onde as diferencias entre elites tradicionais, socioeconómicas e políticas e o resto da sociedade eran moi amplias, van a abrirse a capacidade ou a posibilidade de que outros grupos sociais cheguen a postos dirixentes, abriuse o acceso á sanidade, o acceso á educación, a aparición de experiencias moi interesantes de xestión do poder local, como pode ser o movimento de ocupacións de moradas, o movimento de moradores, ou algunhas iniciativas moi originais de autoconstrucción, como foi o movimento Saal, etcétera, etcétera. Isto é unha cuestión importante. Como di un historiador que vai morto, como di Fernando Rosas, di que a revolución é o elemento marcador xenético da democracia portuguesa. Non é o cruzamento da revolución, é o pacto de contención do proceso revolucionario. Esta me parece unha idea bastante importante que a menos traía bastante xogo para contrastar con o proceso de transición en España, na que vedes que ao final os resultados son, se caes en algúns ámbitos non tan diferentes como pensamos, non? Bueno, aquí empeza a segunda cuestión, a cuestión do saneamento, que me parece moi interesante, non? A cuestión de como se fixo en Portugal o que se chama, en termos xurídicos, a xustiza transicional despois do movimento revolucionario. E a cuestión dos saneamentos da PIDE. Bueno, os saneamentos afectaron o conxunto da sociedade portuguesa, afectaron a administración pública, afectaron as facultades, afectaron as escolas secundarias, afectaron as empresas públicas, afectaron as empresas privadas que foran intervidas polo Estado, afectaron a sindicatura, ainda que pouco, afectaron a diplomacia, ainda que tamén pouco, que non é necesaria por outra parte, pero voume centrar no caso da PIDE. No momento que se produce o golpe do 25 de abril, a insurrección revolucionaria espontánea que se produce a continuación, un dos primeiros objetivos da poboación, como dicía antes, é ir ao Chiado e cercar, digamos, a sede da PIDE. Unha das principais demandas da sociedade civil xusto despois do triunfo do golpe vai ser a criminalización da policía política. E que se comecen procesos de depuración de responsabilidades políticas por parte tanto dos axentes, por parte tanto dos mandos como dos axentes como dos colaboradores. Bueno, sin embargo, o que vai pasar é que este proceso, que é moi potente en principio, é moi famosa a expresión de caza aos pides, é dicir, a xente saiu á rúa a cazar os pides, algúns conseguiron fuxir, outros foron apañados, foron levados foron directamente encarcelados. Este proceso vai cambiando, este proceso se vai radicalizando conforme se radicalice nos anos 74-75 ata novembro o propio proceso revolucionario, pero despois vai mudando de tal manera que, segundo o propio proceso revolucionario se empece a institucionalizar, o propio proceso de depuración das responsabilidades políticas vai ir mudando e vai seguir basicamente soltando. O primeiro que se fai é crear unha comisión gubernamental para a extinción da PIDE e
se vai haber unha proposta de penas por delitos imprescriptibles de un mínimo de 2 anos de duración e un máximo de 12 anos. Pero veredes que de repente no 76, cando se está aprobada a Constitución, cando se está, digamos, o proceso institucionalizado, decídese, por exemplo, que todos aqueles agentes da PIDE que tiveran méritos de guerra por ter colaborado as Forzas Armadas durante a Guerra Colonial ian ter vantaxes, digamos, vantaxes procesales, non? Vai ser unha atenuante de posibles penas. Para que o vexades máis gráficamente, só o 5%, digamos que só o 30% de funcionarios agentes da PIDE foron sometidos a procesos de saneamento ou de, máis adiante, digamos, de procesos judiciais. Só un 30%. E dese 30% tan só un 5% tivo que cumplir penas superiores a 2 anos de prisión. Moitos deles non cumpliron apenas pena porque xa cumpliran prisión preventiva ou estaban en liberdade condicional e digamos que isto quedou basicamente en estas cifras. A cuestión dos saneamentos e a cuestión da revisión posterior dos saneamentos é unha cuestión bastante interesante e bastante polémica, non? E outra cuestión que é moi interesante respecto dos saneamentos é a cuestión de que inicialmente esas depuracións non se fixeron no marco dunha legitimidade legislativa, por dicirlo así. No comezo non existiu esa legitimidade legislativa e foi o propio sistema o que creou esa legitimidade para poder controlar o proceso. Como vos decía, existían os chamados saneamentos invasores, fundamentalmente feitos por comisións de traballadores, o máis dos sindicatos e dos partidos políticos en toda unha serie de empresas públicas ou de empresas intervidas. Hai procesos moi interesantes sobre como as asociacións de estudantes conseguiron depurar o profesorado universitario, fundamentalmente as facultades de Dereito, que colaboraran moi centralmente coa ditadura, non deixando de entrar nas facultades, pero en xeral se tivera que facer unha síntese desta dinámica, a dinámica é que os procesos, digamos, de rehabilitación dese persoal depurado foron bastante generosos, bastante amplios e fixéronse bastante rápido. A mellor dos anos 80, a maior parte destas persoas estaban rehabilitadas e reincorporadas aos seus postos de traballo na administración, ainda que habitualmente non nas posicións que mantiveran antes. Para finalizar, a cuestión das políticas públicas da memoria na democracia portuguesa. Bueno, hai que partir dunha idea moi importante, que é que as institucións políticas da democracia portuguesa asumen abertamente todas as opcións, ainda que teñan votantes que poden ser nostálxicos, no caso de unhas formas políticas, da ditadura, non? Ou que teñan idealizada ainda a figura de Salazar. Pero todas as institucións políticas portuguesas fundamentan a súa legitimidade na legitimidade da propia oposición ao Estado de Dereito. Isto é algo bastante importante, que parece que no noso caso non está suficientemente ben resolto. Partindo deso, hai 4 ou 5 puntos que me gustaría incidir. Unha é a cuestión da rehabilitación do reconhecemento das víctimas da ditadura e dos participantes na oposición política da ditadura. Bueno, houve algunhas iniciativas, houve algunha imposición por parte dos presidentes da República de ordes do mérito a víctimas, houve procesos, por exemplo, para que persoas que estiveran na clandestinidade ou que estiveran en cadea ou que estiveran no exilio puderan recibir compensacións por parte da Seguridade Social ou pensións, pero para iso, isto non é nada sinxelo, tiñan que demostrar documentalmente que foran víctimas de persecución por parte da policía política, o cal, evidentemente, non sempre é algo sinxelo. Evidentemente, houve, por exemplo, tamén un reconhecemento, unha rehabilitación pública de determinadas figuras, nomeadamente a figura de Humberto Delgado, o general Humberto Delgado, o Tribunal Cívico Humberto Delgado, e a recuperación, o principal opositor, digamos, dende dentro, se quere dicir así, o Estado Novo, que se presentara as eleccións á presidencia da República no 58, que fora asesinado no 75 pola PIDE en Badaxoz. Houve tamén, evidentemente, cambios no Rueiro, aparecen no Rueiro personalidades da oposición política, se sean republicanos, se sean comunistas ou socialistas,
Evidentemente, hoxe, cando íamos para Setúbal, non cruzamos a ponte Antonio Oliveira Salazar, senón cruzamos a ponte 25 de abril. O 25 de abril convertiuse en feriado, etc. Ben, outra cuestión importante, a cuestión dos arquivos. É unha cuestión importante. A pesar de que hubo polémicas políticas importantes e que, por exemplo, o CDS, o partido máis a dereita no espectro político, pediu a destrucción dos arquivos documentais que tiveran que ver coa dictadura, houve un movimento historiográfico importante da sociedade civil que conseguiu que no ano 90 o fondo arquivístico Oliveira Salazar, que é un fondo, por certo, magnífico, porque Salazar era un tipo moi detallista e tiña todo ben organizado, como bo editador, pasou o Arquivo Nacional da Torre do Tombo, e xunto a este fondo pasou tamén os fondos da PIDE. Os fondos da PIDE que estaban en poder dos militares foron transferidos no ano 1990 ao Arquivo Nacional da Torre do Tombo e dentro do ano 94-95 son disponibilizados para a súa consulta en grandes, digamos, con a filosofía bastante aberta. Eu me pude beneficiarme de consultar eses arquivos. Tal vez o elemento máis conflictivo de todos, das políticas públicas da memoria, teñen que ver con que aínda ata hoxe non existen espazos museolóxicos que teñan que ver coas víctimas da dictadura e que teñan que ver basicamente coa resistencia política ao Estado Novo. Houve unha comisión gubernamental que se chama a Comisión do Libro Negro do Réxime Fascista, que terminou os traballos de recuperación documental en 1991 e despois pretendeu convertirse en museo da resistencia, pero apenas tivo apoios políticos. Existe un pequeno núcleo museolóxico, ata onde eu sei, que está na prisión do Aljube, en Lisboa, un dos centros de detención da PIDE, que é o Museo República de Resistencia, que foi fomentado pola Cámara Municipal de Lisboa, na que gobernaba a evolución do Partido Socialista e do Partido do PSC, e, sin embargo, é unha carencia bastante significativa. Vos contaré aquí unha anécdota que me parece moi interesante, que no ano 2006 a antiga sede da PIDE, que está ali nunha zona que foi moi recuperada prácticamente nos últimos 20 anos, en unha zona, digamos, por decirlo así, de luxos, como é a zona do Chiado, a antiga sede da PIDE houve un proxecto para convertirlo nun que se chama un condominio de luxo, o sea, nun edificio de luxo. Isto desatou protestas importantes porque se consideraba que un lugar de memoria da represión e da resistencia non se podía, por decirlo así, banalizar deste xeito. Eso deu lugar a un movimento que se chama, que existe hoxe, o movimento Non Apaguen a Memoria. E ese movimento non conseguiu que a sede da PIDE deixara de ser un condominio de luxo, pero volveu a sacar como mostra dun pasado traumático, hai un acceso de memoria propio dun pasado traumático, volveu a sacar ese tema a opinión pública e a partir de aí comezou un movimento que reclama que determinados centros de detención, como a propia sede da PIDE, como os centros de detención de Peniche ou de Caxias ou o campo de concentración de Tarrafal, ou os tribunais militares, ou os tribunais chamados plenarios, que sexan reconocidos como lugares de memoria tanto da represión da dictadura como da resistencia. E isto serían, digamos, as grandes líneas. A cuestión é que basicamente o debate en torno a memoria pública, as políticas de memoria pública do Estado Novo da Revolución é un debate conflictivo. E hai historiadoras que creen que a memoria do proceso revolucionario debería, en certo modo, non estar no debate público sempre vencellado a memoria da dictadura. Porque isto é o típico vencello que sirve para facer discursos de contrapeso na memoria, discursos de contrapeso na opinión pública sobre a memoria do pasado. É dicir, que a memoria da revolución, do proceso revolucionario, debería ser unha memoria con máis entidade propia, e menos vencellada a relación causa efecto, históricamente inevitable, dos dous feitos. Por lo tanto, o que é interesante é que para o noso debate é que, ao final, procesos de transición política moi diferentes, e
bastante semellantes, ou sorprendentemente semellantes. O que pon de manifesto, probablemente, que esas sociedades siguen ollando países pasados cun ollar traumático, cun trauma non superado. Xa non vos digo nada de o moito tempo que a memoria da guerra colonial e que o estudo historiográfico da guerra colonial estivo absolutamente fora da serie historiográfica da historia de Portugal. É dicir, a guerra colonial até moi pouco tempo era unha guerra das operacións militares, era unha guerra das guerrillas, non era unha guerra, digamos, que tivera nada que ver con, digamos, por decirlo así, os elementos racistas en clave étnica ou a falta de legitimidade moral de determinadas accións do exército portugués, etc. Precisamente, a esfera que empeza a película de María de Guerreiros, que ten que ver moito con iso. En fin, eso que vos quería contar, pues, a verdade é que quedo a espera sobre todo do vosso feedback en relación coas vosas, bueno, porque queirades discutir ou preguntar ou contrapoñer as vosas propias memorias, ¿no? Ou da vosa curiosidade, ¿no?